A falla de dous partidos para o remate da competición na Superliga Masculina 2. O Rotogal Boiro Voleibol despedirase mañá sábado como locatario da súa afección por esta tempada. Será no partido que o enfrontará a Universidade de Valladolid. Os dous equipos chegan a este encontro con todo decidido, xa que ningún dos dous se xogará nada. As prazas dos equipos que loitarán polo ascenso á Superliga 1 xa están decididas, así como tamén os clubs que descenderán. Para este partido, Emilio Palacio non poderá contar con un dos seus xogadores franquicia, Juan Díaz Romeral, que continúa coa recuperación. Foi sen dúbida unha das baixas importantes do equipo durante toda a tempada, xa que o adestrador vigués non puido contar con el dende a cuarta xornada ligueira. O equipo atópase xa planificando a tempada que ven, que pasa pola continuidade do técnico e tamén de boa parte do plantel. A valoración do ano moi positiva, xa que era prácticamente imposible mellorar o vivido a tempada pasada, a unha vitoria de poder competir na mellor liga do voleibol nacional. O reto para o ano que ven quedar o máis arriba posible e loitar por meterse nos playoffs. O partido de mañana Cachada será tamén especial. A directiva aproveitará o encontro para renderlle un recoñecemento especial ao principal patrocinador dos equipos base, a empresa Geal Sarrianxeira, pola súa colaboración ao longo das últimas tempadas. Serán os prolegómenos do inicio do partido, previsto para as 7 da tarde.